Opa, que xa parei. Venga, sí, tenía aquí. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Oxe, aparte está aquí sin tren abaixo, isto está moi ben. Que tal? Moi boas este comezo sen ningún tipo de fallo de Recuncho Gamer Podcast número 117. Un saludo a toda a xente que está por aí na canle de Twitch de Recuncho Gamer. Anda por aí Xerxes, Marcianitos, Tasadeques, Lilion, anda tamén a mí, non sei poñer. Vou poñer xa un poquinho grande, veña, que tal? Saúdos tamén a xente que nos está escoitando xa en YouTube, Spotify, iVoox e resto de plataformas de streaming. Nada, para acabar xa esta entrada imos ilo mellorando, vamos ir dando pasos xente que hoxe somos máis do normal. Moi boas, Lara, que tal, como andas? Moi boas, hoxe somos moitas, así que vamos facer a presentación rapidiño. Bueno, moi ben, pois eso, sabemos aí a broma de comezar a darlle a clic a seguinte persoa, veña, seguinte persoa, por orde de antigüedade, vamos aquí. Rita, que tal, moi boas? Hola, que tal? Eu ben, ti ben, perfecto, gracias, ala. Hoxe vamos moi rápido. Bueno, hola, Sara, que tal? Como vas, Sara Gurriel? Moi boas. Hola, ben, xa vou facer unha introducción corta como o meu corte de pelo, así que apañamos. Voy así. Todo ben, todo ben. Bueno, vou parar un poquinho máis nesta persoa que xa leva un tempiño sen pasar por aquí, que se empezou a pasar algúns programas na primavera pasada, se non lembro mal, e hoxe volve para estar conosco por aquí. Ana Boal, que tal? Moi boas. Hola, pues probablemente o que hoxe vai a ser o mellor día da miña vida, porque vou falar do meu tema, entón estou super feliz. Bueno, quen coñece o Loredana xa sabe de qual é a cousa, e senón, pois, quedan uns minutiños, non vos preocupedes. Exacto. Bueno, non sei se queredes comentar alguna cousiña antes de comezar, algún xogo que estedes dando esta semana que digades bueno recomendar ou demais. É que eu non podo falar porque se falo, é que xa estou amosando. E xa o mencionei varias veces, o que pasa é que ainda non o rematei, pero sí. E ademais xa mencionaron nos comentarios. Vale, moi ben. Sí, e aparte hai cousiñas nos comentarios, así que tamén vamos comentarnos no directo. Hoxe vamos falar de aventuras gráficas. Bueno, hai moito que abarcar, así que vamos quedar cada un pois con eses favoritos, xos favoritos ou bueno, o que nos encha por aí a falar un poquinho máis. Houve un Nintendo Direct a semana pasada, basicamente, Sara, vou falar con Sara ao mesmo momento. Hai unha colección de xogos de Bomberman. Ui! De Super Nintendo, xa sabes. Xa pasei os 5 esta fin de semana. Non se pode ter cousas bonitas. Pero bueno, ya, podía ter alguna cousiña máis, algún xogo máis, pero bueno, está ben. Dito cal, veña, vamos a ir co tema novas que tamén nos leva a máis presentacións de xogos que vai haber esta semana que entra. Así que, veña, Rolling Star por aí. Pero ponnos ben. No, vou quedar así, porque tal como teño o monitor hoxe, así quedo como mirando para todas, senón parece que estou dando... Pois tamén está ben. Parece arriba o Che Guevara, mirando... Sabes que cámbiate a min por ti, e xa quedas como ainda mellor. Non. Sí, sí, vale, porque teño reflexado, sí. No, entonces, Sí, vale. Así queda Perdón, que sí. como... Perfecto. Bueno, esta parte é super interesante para xente que está escoitando son audio, sempre facendo, sabe? Bueno, cousas a comentar. Que se me foi a cámara, non, que fallo aquí. Eso. Xoves ás 11 da noite hora da península, bueno, perdón, española, menos para Jorge Mira de Portugal. Pois temos un State of Play anunciado e, pois nada, pois o do ano pasado creo que houve así cousiñas contentiñas e máis, nada, comentar que imos cubrir aquí desde Recuncho e poderlo seguir en Twitch. Cousas que se rumoran que poder por aí, a ver, creo que está anunciado un dos exclusivos deste ano, que é os Aros, digamos a continuación do Returnal, así que seguramente algo de por aí caia. Hai cousiñas como xente que anda pedindo por aí por redes o de Wolverine, nunca me acordo como era o nome en galego de Wolverine. Lobeto. Creo que algo así, sí. Sí. Os enfermos de Final Fantasy andamos a ver se din como se vai chamar a terceira parte do proxecto do Sete Remake. Con iso xa non chega, con ter unha palabra. Xa está. Pray por mí. Bueno.
Xa anda por aquí Farun, xa podemos dar inaugurado entón o Vos Farun. non sei se andades con moita gañas do show do State of Play, un pouco, bueno, cando saia que saia. É que, non sei, eu cando van vindo as noticias, pois vounos procesando. Exacto. Ademais, agora vivo nun mundo no que as cousas que salen para mí non significan nada, o sea, as cousas que eu xogo con moito retraso, en plan, polo menos un ano de retraso as cousas. Entonces, pues, as cousas vos vai salindo e xa... A min pasa o mismo, así que... Eu xa nin vos digo. Somos o anti-hype aquí, Somos Sí, Totalmente. super anti-hype. Que eso creo que se chama consumo responsable. Ya se toma moito. Soa mellor. Estamos facendo, no, Ana, non te preocupes. Decía yo a Iago, sabes, para que non se desanime. Estamos facendo abogacía do consumo responsable. Eu máis que nada busco a ver se atopo hype aí no State of Play, porque tampouco ando así moito máis. A parte, estou en época de que vou facendo longos na piscina, que vou chego, xogo a actualidade, volvo para atrás. Entón, claro, se fai 3 semanas estaba coa Hades 2, agora estou xa en 1994, porque estaba entre os Bomberman e o Final Fantasy 4, nada, xa voltarei para a actualidade. O sea que o hype que hai no State of Play deste ano é que inventaron a máquina do tempo. Sí, seguramente sí seis. Lo siento, John, te necesito. Bueno, iso por unha banda. E hoxe, mira, prometo-vos que non estaba sincronizada esta cosa, pero bueno, sai unha aventura gráfica feita en Galicia, dun estudio que xa temos falado aquí en algunha ocasión, que son Aruma Studios, que é un estudio afincado na provincia da Coruña, e que lanzan hoxe a súa aventura gráfica, Shadows of the Afterland. Vamos ver aquí un poquinho de imaxes. On the other side. How did you die? What the? No! Nothing happened. I don't remember having died. Pois, basicamente, está un xogo ambientado en Madrid nos anos 1960, cunha estética que lembrará, pois, eso, a moito dos que pensamos aí esa época de LucasArts dos 90, pois ese pixel art e personaxes e diálogos así un pouco tolos. Creo que acaba de ver Peñíscola, porque ese castelo coñece. Acaba de ver Peñíscola. Básicamente é unha aventura destas un pouco xa de ultratumba, digamos que nos poñeu na pel de Carolina, que morre antes de que comece o xogo, como quen di, ten que atopar un pouco o seu sitio no, bueno, pues eso, no outro mundo, no máis ala. Pues eso, Pues nunha estrutura de... Sí, pues un pouco de cosas que imos falar hoxe, de aventura tipo point and click e diálogos. De momento, tedelos non estou rocado en inglés e castelán. E agardamos que se hai posibilidade, pues que chegue un momento a xogalego.gal, por exemplo, pues estaría ben. E nada, pero bueno. Un madrileño falando galego. Pois sí, pois claro que sí. Sentidiño. Bueno, e dito cal, para non irnos moito de tempo, vamos ir xa a abrir o territorio aventura gráficas, así que vou a música que poño sempre últimamente, que é a Lavender Town esta. Que entra lenta. Menos mal. Pois iso, como... Sí, hai que empezar no beat. Que tal? Hoxe, coñezo como carro madrileño, xa teñen aquí o cast. Feito o cast. Moi ben, pois xa está. Chop, chop. Pois hoxe imos falar un pouco de aventuras gráficas. É verdade que é un xénero moi amplo que ten variantes, sobre todo a medida que vai, bueno, como no medio do videoxogo que cada vez hai máis misturanza de xéneros e demais, nunca foi unha cousa que é A, senón que ten cousiñas de outras cosas. Cousiñas de outras cosas, moi ben, estou hoxe para gañar un premio de discursos. Entón, bueno, é un xénero que comeza sobre todo no ámbito das computadoras, primixeniamente, antes de ser gráfica, había as aventuras de texto, un pouquinho. Nese terreo, teñamos por aí, creo que o Adventure e demais. E sería un pouco o comezo de xerres, porque se toca aventuras gráficas, non sei se coincides nesto, son, digamos, como eses tipo de xogos que beben un pouquiño tanto de literatura como de cine, segundo vai evolucionando.
Non sei que é o que vos chama a vos eso, do xénero de aventuras gráficas, para ver se mo comelo. Para min é un destes xéneros que no que entras cando te vas maior, porque, bueno, polo menos eu de pequena eu quería que houvese cousas que voasen polos aires e que fosen moi de acción e moi... Pero co tempo aprendín a valorar o que son as aventuras gráficas ou os point and click, que bueno, é un pouco todo isto. Xogos que se enfocan máis no narrativo. Entón, penso que tamén é igual para o resto da xente, non? Por favor, facedeme sentir ben porque non podo ser eu a única. A min pasou algo similar, si tamén entrei un pouco tarde, pero sí que son xogos que son outro ritmo, entón é outro descanso, é outro estilo de narrativa, é outra pausa, suelen ser historias, moitos teñen unhas historias super chulas, increíbles, son xogos que se dan moi ben por humor tamén, entón, ao final son xogos moi chulos para xogar de outra maneira, sen o estrés o mellor dun xogo de acción ou dun RPG. Entón... E ademais, sinto que este tipo de xogos son como flexibles, é dicir, non é que sexa como un libro que ti lees e que sempre ten o mesmo final, tes un certo grado de, coa xogabilidade, tes un certo grado de influencia sobre o final do xogo, entón, pois, ten máis chicha. A mí o que máis me gusta das aventuras gráficas é que non lle gustan a John. Entón, o que seña levarlle ao contrario. No, é coña. Diana? Eu, sen embargo, a verdade é que xogaba máis aventuras gráficas de pequena que agora porque, bueno, realmente eran os xogos aos que eu tiña acceso tamén, pero sí que é certo que he viña dun punto no que o desenvolvemento de videoxogos non estaba tan desenvolto, por dicirlo de algún xeito, e eu penso que tamén facer point and clicks era moitísimo máis fácil que facer cousas, bueno, con pouco máis de, non? Entón eu lembro xogar mogollón a, bueno, como era, as aventuras de Merliño ou algo así, ese xoguei como 5 veces, porque caí nas miñas mans e o queimei, pero xogaba mogollón tamén os de Mortadelo e Filemón, porque ademais tiña ordenador pataca e o que tiraba era o point and click, non me ia, os Sims non me tiraban, por moito que intentaba, pero entón sí que daba moitísimo máis de pequena que lle dou agora, e penso que estou perdendo moitas cousas moi guais por iso a día de hoxe. Ahora que mencionas a Mortadelo e Filemón, que acaba de reeditarse en sistemas actuais a semana pasada. Sí. O do sulfato atómico. Sí, ese foi o máis famoso que fixeron. E que aparte o primeiro cómic da colección de Olé e demais, o sea que os lanzaron. E iso levaba Steam. igual case 30 Steam, por exemplo, consolas tamén. Pedro por aí. Eu, neste caso, a min sí que é un xénero que, creación de comezos dos 90, consola, non un xénero de consolas, é un xénero que cando podía tocar un PC, pois eran o xénero asociado a PCs que sí que podía tolerar, porque xa nos metemos en cosas de recursos e demais, sin ser outra cousa, non, pero cosas tipo Sí, para xa máis. Nos Sims vas un pouco a, como decir, vou intentar entrar no inferno, ¿no? Entonces así xogas aos Sims, a ver que pasa. Pero bueno, volvendo un poquinho os inicios un pouco do que considera os primeiros xogos xa do que entraría como aventura gráfica, teríamos que irnos ao ano 80 co Mystery House, que vamos aquí unhas imaxes por aquí, que, bueno, con gráficos moi vectoriais e demais, e, sobre todo, esta primeira época, veña un pouco máis destas aventuras de texto que comentaban antes, no que ti te relacionabas, pois, introducindo verbos e suxeitos, pois, get key, o sea, coller a chave ou demais. Entón, claro, ou poñías as palabras xustas concretas ou igual era complicado avanzar. É que eso sí que me mata, porque como agora adiviña a palabra que... Claro. Que se ocurreu desarrollo. O sea, claro, sempre coller notas aí que tens que poñer e demais, pedíanche meter comandos e demais. Vamos a facer o repaso super rápido un pouco tamén para ver que campo de xogo temos para logo ir comentando as distintas aventuras gráficas. Xa índonos a segunda metade dos 80, pois xa empezan a aparecer estudios desenvolvedores especializados neste xénero, como sobre todo son LucasArts, que me fa, eu creo, de algún xogo deles, e Sierra, que digamos que son os que se especializan aí. En ese caso,
pasa, por exemplo, que vai evolucionando, por exemplo, LucasArts ten un sistema que é os CUMS, non me mal, as siglas, que basicamente aí xa che poñían, che acotaban o número de verbos que podías usar e demais, entón, bueno, era unha maneira un pouco máis usable, amable de ir por estes xogos. Claro, estes xogos logo, ao estar sobre todo funcionando en PC, pois digamos que son sistemas que teñen acceso antes ao CD-ROM, co cal aí empezamos a ter xa dobraxes tamén de xogos ou, digamos, como escenas visualmente máis atractivas do que podíamos ter en consolas e demais. Entón, eso, nos 90, pois tamén se aproveitan disto. Pois eso, xa gran parte das aventuras gráficas que dos 90 pois xa contaban con dobraxe. E o outro tema da localización, que logo se dá tempo, pois tocaremos un pouquiños. Que pasa? Que a partir de aquí, claro, empezamos as aventuras de LucasArts e máis xa encadrarían no que se chama point and click, que basicamente é manexar con rato ou faz clic en elementos do escenario que chan pintando, que aparte xogan esa parte un pouco cinematográfica que ti realmente estás vendo como distintas cámaras e escenarios nos que vas por aí camiñando. Algúnas serán tamén en primeira persoa, vai un pouco estas dúas posibilidades, un pouco máis enfoque máis cinematográfico, outros máis primeira persoa. E logo empeza a haber variantes, algúns que tiran máis xa o territorio creva cabezas, outros máis un pouco conversacional barra cinematográfico. Se nos imos ao ámbito xaponés, aí xa estaríamos máis no terreo do que sería visual novel, que sería un pouco máis pois, banda deseñada, un pouco así con un pouco de animación ou con fondos un pouco máis traballados. E logo chegaríamos incluso xa en cosas de 3D. O Shenmue é un pouquiño por aí, xa tarde dicir Shenmue. Sería, iríamos un pouquiño por aí. Si é certo que este xénero pois baixa un pouquiño nos 2000 de ter presencia, pero bueno, retoma o fío aí a mediados de 2010 e demais, sobre todo con xogos de Telltale, que sí que revolucionan, o sea, funcionan bastante ben, sobre todo asociados a marcas coñecidas, como Walking Dead, tamén teñen de Batman e demais. Outros exemplos, Life is Strange, estou pensando. Que pasa que aí xa entramos tamén misturando un pouco mecánicas, un pouco de moverse en 3D, non xa non estamos no point and click, senón de andar inspeccionando. E logo outros máis cinematográficos, como poden ser os de Quantic Dream, que son os xogos de Heavy Rain, Detroit Become Human, e esta pesca. E un pouco, tirando, en que son aventuras gráficas, pero que xa tira un pouco máis na acción, teríamos como estas cosas como son o Dragon's Lair, que se volvemos para 84, que eran un pouco estas aventuras gráficas que basicamente era de reacción de premer un botón para ir a determinado lugar para ver onde ia a frecha. O que pasa que neste caso sería case máis un vídeo que ti ibas interactuando para onde vai o monicreque ou non faz nada e o monicreque sigue reto e demais. Pero, bueno, sí que crece un pouco unha linguaxe parecida ás aventuras gráficas nese aspecto. Bueno, sería un pouco unha variación desas cousas. E dito, claro, pois ímos a ir con dos xogos, o sea, dunha das empresas desenvolvedoras de xogos principais neste aspecto. Vamos a ir para unha illa e a falar como piratas. Dalle, Lara, vamos a falar de Monkey Island. Por fin podemos falar de Monkey Island. Foi longo isto. Pois claro, se falamos de aventuras gráficas, hai que falar do Monkey Island. Eu xoguei Monkey Island tarde, non tardei moito en xogar, pero é un xogo que me divertiu moitísimo, paseino super ben xogando. Parece unha xoia absoluta. É un xogo de 1990 que saliu en pixel art. É un xogo de point and click. É unha parodia das aventuras de piratas, totalmente. A historia sigue alrededor do personaxe principal, que é Guybrush Threepwood, que está na súa misión para convertirse nun famosísimo pirata do Caribe. É un xogo que é divertido, ten unha historia xenial, unhas mecánicas maravillosas, hai unha loita de esgrima con insultos que, vamos, unha gozada aquelo, rompe tropos, ademais, entonces, pues, para min este xogo é unha xoia absoluta. Hubo unha remasterización do xogo hará uns anos no que se cambiou o estilo de pixel art por un estilo máis artístico e ademais puséronselle voces en inglés os personaxes. A min tamén me encanta esta versión, é tamén unha maravilla, encantame escoitalos falar, o dobraxe en inglés é moi divertido.
E para min é un xogo que é unha verdadeira xoia. O segundo tamén, son os dous para min os mellores. E o segundo ten cousas estupendas. Para min o concurso de chuspes do segundo é maravilloso. Pero teño que dicir que este primeiro, cando xoguei, vamos, quedei encantada. E cada certo tempo, como agora xa non me quedan os xogos tan grabados na mente como cando era unha nena, volvo a xogar cada certo tempo e divertirme moitísimo outra vez. Que maravilla. Bueno, que recomenda? O sea, de probaches hai son 4, creo, xogos. O sea, Eu xoguei os dos primeiros, o terceiro xa non cheguei a xogar e teño moitas ganas de xogar o último que fixeron. É que, claro, non van numerados, entón a min costa, tamén son de números, xa sabes. É complexo. Está o The Secret, o The Cures, o Escape, o non sei que, bueno. Pois eso, xogo que tamén por aquí estades comentando no chat que coñecido e tal. Mira, non me acordaba, bueno, sí que me acordaba deste, creo que hai alguén que comenta algún deste mesmo estudio, pero tamén Aventuras Gráficas, falamos do Shadows of the Land, pero digamos que en España tamén é un sitio onde houve bastante tradición de aventuras gráficas, que se non lembro mal. Sí. É o caso do seguinte xogo. Do seguinte xogo que eu xoguei o Hollywood Monsters 2, non xoguei o 1, que é un xogo de 2011 que é de Péndulo Studio, tamén é de point and click, pois é un xogo no que tens que resolver un misterio. Entón, está nun universo moi cinematográfico porque é como un mundo de Hollywood dos anos 40. Tes dous periodistas que son os protagonistas da historia, que son Lisa Lear e Dan Murray, que tes que desentramar unha conspiración pois que hai na industria do cine. Tamén é un xogo moi cómico, ten un dobraxe en español, con voces en español de actores moi recoñecibles, e ten un montón de gags cómicos, unha historia así bastante complexa e tal. Por exemplo, ten unha cousa moi graciosa que se centra, pasaba no primeiro, os monstruos de cine de terror existen de verdade, entón eles protagonizan películas. Xira un pouco alrededor de todos estes personaxes tan grotescos dos monstruos do cine de terror. É un xogo que eu recordo moi divertido tamén, o dobraxe era unha pasada en español, e tamén foi outro dos xogos de point and click que xoguei. Ten as súas cousas, pero da época, pois eso, é un pouco tal, pero bueno, está moi ben. É un xogo divertido. Que eu, antes de que se me pase, que citas a Péndulo Studios, que, bueno, estudio que fai pouquiño pechou, pero o último xogo que lanzara, que era o de Tintín e os caxutos do faraón, pois, precisamente, chegou traducido ao galego finalmente, un pouco impulsado por xente do ETIF e demais. Bueno, pois é unha das últimas cousas que creo que fixeron desde Péndulo, que teña esa bagaxe que diste de aventura gráfica xa durante varias décadas, pois foi ese Tintín e os caxutos do faraón. Casi xa aproveitamos a mencionar que tamén é aventura gráfica, con algún elemento un pouco máis de acción, pero iso que tamén de Péndulo, neste caso inspirado no mundo Tintín. Vamos a ir... bueno, esto falando un pouco de inicios de PC, vamos por manter un pouco, seguir no ámbito PC, un pouco en época parecida, logo iremos tamén a mundo consolas, sobre todo portátiles, que tamén hai un bo feixe de xogos para interesante. Pero, Ana, por favor, Chegou un momento. Chegou un momento. Para sorpresa de ninguén, evidentemente, vou falar de La Pantera Rosa en Misión Peligrosa, que estaba reflexionando hoxe un pouco sobre o tema, preparándome, e claro, é un xogo que é do ano 96, vou revelar totalmente a miña idade, porque nunha época na que os que éramos nenos naquela época, xogo que caía nas túas mans, se non tiñas moito acceso, xogo que rematabas e volvías comezar, ata queimalo. E iso foi o que me pasou a min con ese xogo, que no ano 96 pois eu non tiña acceso a outras cousas, entón pode ser tamén que por iso lle teña tanto cariño, non? A primeira cousa que me encanta deste xogo que o subtítulo original en inglés é Pink Panther Passport to Peril ou algo así, que pasaporte perigo, pero a traducción en español é super guai, porque Pelig Rosa, unha fantasía, comenzando dende aí.
A traducción en español está moi coidada, está super ben feita, incluso o xogo ten un montón de cancións, que agora falarei delas, que tamén están totalmente traducidas ao castelán. E ademais, vendo unha época na que os xogos se facían con tanto cariño que lembrades, que algo do que se fala moito habitualmente, de que os xogos agora xa non veñen cun libriño dentro. Ti marcas unha versión física, pero xa non ven nada dentro. Viña cun libriño, e no libriño, evidentemente, a parte das súas fotografías e os seus créditos e tal, tamén traía as solucións, os puzzles. E viña escrito en clave rap, que me parece unha fantasía. E eu lembro de, ás veces, ir ao libriño e estaba todo escrito como se fora pois, un rap, unha canción, algo así. Iso, penso que estas cousas a día de hoxe xa nin de coña. Bueno, de que vai o xogo? Pois é unha aventura gráfica / educacional, que dicimos que é unha aventura educacional e xa pensamos, vou ter un montón de personaxes aquí que me van estar soltando información rollo trivial para que se me quede na cabeza, pero para nada. Basicamente tamén por algo que mencionaba Lara, non? Porque é un xogo no que tes o humor super presente, entón estás aprendendo cousas sen darte conta. Ti és a Panteira Rosa e és un espía. E a túa misión é ir a un campamento de verán de nenos superdotados que veñen de todo o mundo e tens que coidar deles. Punto. Que o que pasa? Que de repente unha mañá un rapaz que se chama Nigel comeza a comportarse dun xeito un pouco estrano. Entón te mandan a Inglaterra. De feito, no que estamos vendo agora en pantalla, estás en Inglaterra entrando no casoplón de Nigel, que eu de pequena decía, joder, como viven los ingleses, ¿no? Que guai, que casas tan chulas. Porque eran nenos super... Sí. Nenos superdotados barra, evidentemente, ricos, non? Entón, bueno, pois, tes que viaxar a Inglaterra, e en Inglaterra aprendes o que é un pub, que está moi guai, pero ten cousas de humor superchulas como que, por exemplo, hai un xornal que se chama The Sun que pon o príncipe Carlos veuse saindo cunha alieníxena. É unha broma respecto a Camila. E, de feito, hai unha pantalla na que de cando en vez ves un coche pasar e está subido en riba do coche que lle asoma a cabeza o príncipe Carlos cunha alieníxena verde. Vas a outros países, bueno, aprendes, que sei, hai unha canción sobre Guy Fawkes, que eu aprendín sobre Guy Fawkes antes de que houbera a película, como se chama, V de Vendetta. Vas a Exipto, en Exipto aprendín de pequena con 7 anos que para momificar a un corpo tens que sacar o cerebro polo nariz, super educacional e moi guai, pero cho poñen en clave canción, está chulísimo. Vas a China, vas a India, vas a Australia, vas a Bután. En que momento lle falas a un neno pequeno sobre Bután? E eu fixen un montón de traballos para o cole utilizando este videoxogo. O cal, evidentemente, eu me sentaba diante do ordenador e dicen a miña nai, non, é que teño que facer o traballo para clase, total. E totalmente podía facer traballos para clase co videoxogo. E ademais tamén... De verdade. Non, educacional, pero que ademais ti tiñas como unha PDA, chamaban a PDA, na que se ia salvando información sobre diferentes países. Entón ti logo podías acceder gastronomía, non sei que, non sei cuánto, que bueno, a parte de Inglaterra era un pouco breve, pero bueno, do resto había máis en gastronomía. E logo ademais te falaba tamén moito de temas como, por exemplo, pois falaba de discriminación sexual en India, dos dereitos das mulleres, falaba sobre o colonialismo en Australia, un montón tamén, falaba sobre o problema da superpoboación en China, que en aquel momento estaban coa política de un fillo. Entón, evidentemente, é un xogo que eu gardo moitísimo no meu corazón, que se o queredes xogar, hai unha páxina en Twitter que se chama La Pantera Rosa Misión Peligrosa, na que teñen un link que podes descargar cun solo clic. Eu lle botaría unha ollada porque tan fácil na vida. E eu non son a única tola da Pantera Rosa, porque hoxe vos comentábamos con vos que Pep Sánchez, que é do podcast de Anaid Games, penso que é, cada 2x3 tamén está mencionando a La Pantera Rosa Misión Peligrosa e dicindo a todo o mundo que teñen que sacar a Pantera Rosa Misión Peligrosa. Pouco tola estou, eu seiro polo xogo, pero eu vos lo recomendo un montón. É que a gusto acabo de quedar. Que guai. Moitas gracias. Maravilloso. Increíble. Cando descargas, que maravilla. Sí, a verdad, Hai unha canción. Había brahmins a trillas, baixas sugras
Existieron muchos más que no puedo contarte aquí. La última de Puro 90, un pouco base de Seinfeld, pero... Esta canción está moi guai, fala do sistema de castas, pero en India hai dúas cancións, e a segunda canción te rompe o corazón porque fala da historia do Taj Mahal, da historia de amor do Taj Mahal, que tío estás aí, por favor, por que me estás contando todo isto do home morto de pena pola muller que lle construiu o tal? Pero, perdón, xa calo. No, pero direche... Claro, eu comentaba antes, eu xogaba moitas demos en PC, non porque non mercaba xogos para PC, porque tiña consola, entón, pero bueno, cando che viñan con revistas que che regalan demos, entón a Pantera Rosa eu xoguei, no? É un xogo que coñezo, entón claro, xusto a primeira era na primeira zona, un pouco que víamos ao comezo, as primeiras imaxes. Entón sí que lembro que era simpático e máis. Entón tamén me pasa un pouco iso de que eu teño a sensación de tamén ver este tipo de xogos de pequeno, pero eran, digo, son xogos de PC. Xogos de PC teñen esta pinta. Logo xa apareceu Duke Nukem 3D e demais, entón xa me botei a perder. Pero lembro, Pantera Rosa, pero logo tamén nesa época había demais franquías ou cousas que estaban de moda que sacaban versión animada. Pantera Rosa, bueno, un pouco xa de varias interxeracional, pero de Ace Ventura, lembro que creo que houve dúas aventuras gráficas tamén deste tipo, un pouco pillando a estética da serie de debuxos animados de Ace Ventura, que lembremos que é unha cousa que existe. Entón, era un pouco tamén este estilo, bueno, había varias, bueno, logo veremos no que comenta a xente tamén de aventuras gráficas que recomendan, que gaña Indiana Jones por goleada, pero logo xa falaremos un pouco por aí. Pero bueno, esto sería un pouco o ecosistema PCs, neste caso estamos falando máis dos 90, pero bueno, tamén desde finais dos 80, sobre todo eso, LucasArts, un pouco de Sierra, neste caso, pues tamén xa un pouco con esa, a veces, vocación. E que tampouco sei, educacional, bueno, claro, sí, o sea, mete malos, pero é que a historia estaba xenuinamente ben, o sea, por lo menos o cachiño por aí, xa non é como estes de, vamos a aprender a MK, no, senón que vai como ben integrado No, sí. Un poucos de Carmen Sandiego tamén, un poquinho, me lembra un poquinho igual Setón. Carmen Sandiego podría considerarse, bueno, sí, claro, evidentemente, sí. O de que teñas, aparecías nun sitio, te daban 3 pistas e tal. Sí. Claro, e creo que logo hai un de plataformas, porque tamén nos 90, se non era aventura gráfica, era plataformas. Bueno, que ao final de Carmen Sandiego hai moitísimos xogos. Eso, o que xoguei foi este do 92, que xa comentei nalgún podcast, pero sí, tamén era unha aventura gráfica realmente. Ao final seguías pistas, e che iban dando información. E demais. Tamén nesta época, en que estamos falando de PC, tamén empeza a haber cousiñas, por exemplo, en PlayStation, creo unha saga bastante celebrada a primeira PlayStation, que era os Broken Sword, que eu algún teño probado tamén, unha demo que había para PC, pero sei que saíron tamén en PlayStation. Bueno, un pouco así dos Templarios e demais, estaba interesante. Pasa isto, non sei, bueno, se dá tempo logo facemos mini parada en Saturn, porque Saturn tamén había un par de cousiñas, pero igual non nos dá para tal. Pero imos saltar uns cantos anos máis para diante e imos ir xa polo ecosistema de consolas portátiles de Nintendo, que é onde nos vai levar Sara con varias sagas, e que tamén veremos logo polos comentarios da xente, que hai xente celebrando as aventuras gráficas nesa consola. Alguna obxección co que acabo de decir, Sara? Ninguna. Objection! Non temos obxección, procederei a falar do tema evidente, como podedes ver, atópome no estrado de Phoenix Wright Ace Attorney, porque imos falar da saga de Ace Attorney, que é a que xa dixeron noutros capítulos que estiven probando por primeira vez na Nintendo Switch. Entón, pois, coméntovos que, para que non saiba o que é, a saga de Ace Attorney é unha saga de videoxogos que se basea como novela gráfica en resolver casos. Ti es nas dúas primeiras sagas da franquía un abogado, e na terceira es o fiscal, se non estou equivocada. Entón, pois, a primeira de todas sería a de Phoenix Wright, na que ti es, efectivamente, o abogado chamado Phoenix Wright, que trata de resolver
pois unha serie de enigmas, unha serie de crimes, comeza con este crime que estamos vendo aquí en pantalla dunha morte, dunha persoa moi importante para el. Entón, pois sí, é o seu primeiro caso, ademais, entón comeza forte, non? Matanlle a alguén e teñen que resolver o crime. Entón, obviamente, a saga ten moitísimos máis casos, vanse complicando a medida que pasa o tempo porque ti tamén gañas máis experiencia. É un xogo que ten moitísimos momentos de humor, as personaxes son moi curiosas, incluso os nomes das personaxes, polo menos en inglés, eu penso que tamén noutros idiomas se traduciu de unha forma así con inxenio, pero tamén dan pistas acerca de quen é o culpable, quen non o é, quen é simplemente un testigo. De feito, como é? A persoa que cometeu o crime, spoiler alert, no primeiro caso de todos, chamase Saw It, é dicir, que o viu o que pasou. Este efecto de sonido. Sí, bueno, está moi ben. Gústame moito, estou actualmente xogando o xogo. Despois dos 3 xogos de Phoenix Wright que hai, ven o de Apollo Justice. Apollo Justice é, pois, outro rerun do mesmo tipo de estructura de xogo. O que pasa é que ti és un abogado diferente. És Apollo Justice, que a verdade é que non cheguei a recopilar moitos datos desta saga en particular. Entón, entre isto e que só hai un xogo de que fala de Apollo Justice, para min é un misterio, pero eu penso que tamén me vai gustar moito porque é un pouco o mesmo rollo. E o último sería o Ace Attorney Investigations, no que ti és, xa non és abogado, senón que és o fiscal, entón ten unha estructura un pouco diferente. O fiscal, Fiscal, sí. Es o fiscal que se chama Miles Edgeworth, que é unha personaxe tamén recurrente en toda a saga. Eu penso que sacaron este xogo porque a xente lle gustaba moitísimo a personaxe, polo que sexa, non? Polo que sexa. Aquí no, mira, vou entrar agora en internet. Sí. Sí. Entra outra. Vos seguide falando, xa vos veño a captura. Vas tomar unhas capturiñas de pantalla. Non te Rita, porfa. Con fines de investigación. En fin, pois nada, temos estas 3 entregas, a de Phoenix Wright, a de Apollo Justice e de Miles Edgeworth. Todas moi xugosas. Tamén houve outro tipo de xogos que saíron de Ace Attorney, como incluso un crossover coa saga do Profesor Layton, que se chama El Profesor Layton versus Phoenix Wright Ace Attorney. Dicían, temos que chegar ao cupo de palabras, temos que rechegar aquí espazo, veña, non que poñer todo. Pois sí, El Profesor Layton versus Phoenix Wright Ace Attorney. E tamén hai un par de edicións que se chaman The Great Ace Attorney, pero que solamente saíron en Xapón. Por a razón que sexa, Xapón leva todo o merme. Obviamente este non tive a oportunidade de probalo. E tamén destacar que estas sagas saíron para plataformas como Xbox One, PlayStation, Android e iOS, Nintendo DS, Steam, Nintendo 3DS, e non sei se iso é todo. Estaba pensando, habería algún de Game Boy Advance? Sí, os 3 primeiros. Para os cales, que son Phoenix Wright Ace Attorney, Phoenix Wright Ace Attorney Justice for All e Phoenix Wright Ace Attorney Trials and Tribulations. Esa triloxía inteira que saiu primeiramente para Game Boy Advance e para Nintendo DS. Teño eu na Nintendo Switch, estou gozando a moitísimo. Sí, que incluso creo que de cando está de oferta está a 10 euros. O sea, que vale a pena. Sí. Baixamos ahora mismo todo o Ace Attorney. Pois sí, que Adendum.
quero que sepades que ahora Sí. mismo na plataforma mayoritaria de fanfiction de internet hai máis de 11.000 fanfics nos que Miles e Phoenix Wright están xuntos. Pois claro, Vale? obviamente. Máis de 11.000, ok? Ya está. Obviamente, e moitos Continúa. máis personaxes, estou segura de que os mezclan entre todos, porque bueno, dan show, a verdade que sí, as personaxes son moi carismáticas. Seguindo no ámbito da Nintendo DS tamén en Wii, un xogo que xa falamos no programa anterior de enfermidades, pero tamén por ver un poquinho teu enfoque, Sara, tal, cal sería? Serían os Trauma Center, que falou John a semana pasada un poquinho deles, pero, bueno, contas un poquinho tamén eso, visual novels, pero con cousiñas de medicina. Efectivamente, non contarei moito máis que isto, porque se xa se falou dos Trauma Center, pois non hai moito máis que dicir. Dicir que están limitados a plataformas de Wii e Nintendo DS. Xa está, non saiu para ninguna outra plataforma e tampouco falta lle fai, porque a verdade é que o gimmick do xogo... Non, é dicir, non estou dicindo que sexa malo, É Que que... pasa, Rita, por favor? Nada, que denme cosquillas. Ui, bueno, logo me contas, me pasas uns linkitos. Dime, o cambio climático, que xa está en primavera, Rita, bueno. Sí, que dan show. Me mato. Pois nada, Bueno, bueno, neste caso- coméntoche... Dime. Sí, conta. E a dicir que coméntoche que estou segura de que tamén hai fanfics de personaxes do Trauma Center. Porque son un pouco do mesmo rollo. De todo. Sí, está un pouco máis de saborío. Sí, ten unha obra un pouco máis seria, un pouco máis que se toma a sí mesma máis en serio, pero tamén iso lle dá encanto. É un xogo que se trata de iso, ten elementos de visual novel, pero hai momentos de acción que son en realidade puzzles que ti tens que resolver coa excusa de que estás pois operando en pacientes, pero é todo como moi intenso, hai bichos rarísimos, como aquí o que estamos vendo agora é un virus que crea como partículas que tes que matar co láser e todo isto estás operando por riba do miocardio. En fin, é o corazón, o que estades a ver. Pero o bicho métese por dentro e fai laceracións, e fai non sei que. É moi intenso, moi intenso. Me gusta moitísimo. Sí. Señor, no quiero poner... Sí, co láser. Bueno, eu non querería que me... En fin. Sí, este Porque cho Sí, o primeiro de todo, que saiu no 2005, saiu para a DS, ese xogueino ata o final, e o rematei, gustoume moitísimo, xogueino moi de pequena, e claro, a mí estas cosas tipo de vísceras e cousiñas así, causaban moita impresión, pero neste xogo levase ben, non é que sexa super truculento, entón, ben. O seguinte sí que non o xoguei, sei que hai para Wii, o Trauma Center Second Opinion, que saiu un par de anos despois en Europa, tamén está para Wii o Trauma Center New Blood, que saiu no 2008, e logo está o Trauma Center Under the Knife 2, que é pois, a versión 2 da primeira de todísimas que saiu, pero solamente saiu Norteamérica e Xapón. Entón, aquí en Europa non o vimos. E o último que saiu no 2010, tamén para Wii, e que se chama Trauma Team. Deste sí que non, a verdade, non coñecía a súa existencia, pero penso que chegou sen pena nin gloria, porque non escoitei a ninguén falar deste, nin vin gameplays, nin nada. Terei que investigar a ver se merece a pena, pero ten pinta de que está mal que o diga, pero o que xoguei eu é o mellor. E tamén o primeiro, é como onde empezou todo o hype. Pois é, por que non? ¿Por qué no decirlo? Vale, pois se parece, pois bueno, imagino que os médicos que han tenido tomando descanso irán á cafetería, así que vamos a ter un coffee talk, que chaman. Xa indo a sistemas máis modernos, non? Sí, este é un xogo que quería simplemente mencionar porque non o teño rematado e a verdade é que teño aparcado onde hai moito tempo. De feito, nin me acordaba de que o tiña. Upsi. É o Coffee Talk, que é un xogo que estou xogando actualmente para a Nintendo Switch. Vai literalmente de ser un barista, é o propietario, é o único traballador dunha cafetería que se chama Coffee Talk, que está en Washington.
O que faz é recibir clientes que son pois, criaturas fantásticas, tipo orcos ou demonios ou sereas ou non sei que. Pouco a pouco vas aprendendo pois, as súas comandas, un pouco da súa historia, dos trasfondos, das relacións entre sí. Ten moitísimo deste elemento de novela gráfica porque céntrase case exclusivamente nas relacións interpersoais. Sí que ten algo de coleccionar obxectos, me parece, e un poquinho de puzzle, pero vamos, que é sobre todo centrado nas relacións de personaxes. Está moi ben. Sara, En este... dime o máis importante. Hai tema ou non hai tema? Neste? Sí, neste. Pois eu penso que sí. Bueno, entre eles sí, pero ti con eles. Bueno, poder facer de Celestina tamén está ben. Entón, elementos de Celestina tamén me val. Sí, de feito, está todo, por lo que estou vendo aquí polo gameplay pasado así en rápido, é todo o mesmo espazo. Digamos que temos Sí. panas que de barra e demais. Pois, seguindo con xogos así un pouco máis actuais, non sei se queréis engadir algo máis, Sara. Non, está ben. Destos hai varios, verdad? Hai máis de un... Creo que ten unha segunda parte. Sí, creo que saiu algún máis, pero non me fagas tampouco moito caso porque eu nunca sei o que falo. Mira, Sí. mira ese casco de astronauta que cheo de estrellas. Que bello. De ilumbrei que este xogo lleveu nun bundle de Apoio a Palestina que había en Itch, o que creo tamén pillei por aí. Nada, que lle ten ganas. Vámonos con xogos tamén relativamente actuais en nuestro trabucado, Rita, no teu caso, que falamos de The Life and Suffering of Cerbrante. The Life and Suffering of Cerbrante, a vida e o sufrimento de Cerbrante, o sea, o nombre do xogo é apto, vale? Vamos a empezar por aí, o nombre do xogo é moi apto. Saliu no 2021, foi desenvolvido por Sever 101 XP, porque, sabes, esa xente vían ser millennials, entendo. Saliu, bueno, Windows, PlayStation, Xbox, tal. Vou decir unha cosa, este xogo foi Backseat para min, e despois dixen eu, sabes, vou a empezalo, a ver que tal. No, son demasiado sensible para The Life and Suffering of Cerbrante, sabes? Pasei a infancia de Cerbrante e dixen, eu non podo chegar á adolescencia nestas condicións, porque, a ver, ti sigues a vida e as tribulacións de un rapaz dunha familia nun universo fantástico, vale? Vamos a empezar por aí, un universo fantástico donde hai castas que son moi estrictas, hai como 3 castas, pode ser noble, pode ser sacerdote ou pode ser un pringao, basicamente. En este universo hai uns deuses que se chaman os xemelgos, que son reais, vale? Isto eu non cheguei aí, isto ainda non o sei, pero Evan sí, está confirmado que son reais, tal. E pois que eles como que se supón que dividiron o mundo en 3 castas, no? Hai de feito, hai unha raza de como de nobles orixinarios que son como Targaryen ou algo así, e o resto pues, son uns pringados. Algúna xente pues, faise noble a través de hazañas e cosas así. Ti, Cerbrante, é un rapaz que lle nace a un pai nobre, pero a mai é unha plebea. Entonces ti eres tamén un común, un pringao, un plebeyo, un serf, igual que tes dous irmáns que son para ti e un maior que é nobre. E basicamente, pois tes que salir adiante nesta situación familiar tan complexa, preservar... Entonces, basicamente, o que tes que intentar é salir adiante, despois ao final hai como un gran evento de... Isto poido decir, porque tampouco tan spoiler, hai como pode haber unha revolución, non? Porque a vida para a xente común é moi injusta. Entonces, pues, como que a túa vida, como se di isto en galego? A túa vida antes deste evento, a túa vida que chega hasta que chega este evento, non? E como reacciones ti a este evento, se o propicias, se o tentas evitar, se o evitas, se participas, como participas,
Entonces todo o que fas antes deste momento pues inflúe, non? Hai como tropomil finais porque todo depende do que lle pasa a tua familia, aos teus amigos, de que traballes, si conseguiches a nobreza, si sigues sendo un común, tal. O xogo é unha aventura gráfica con mecánicas, con varias mecánicas principais. Tes as túas stats, como percepción, valentía, determinación, tal, que son pasivas, non é como valas acumulando cas decisións que fas, e como que van aumentando, bueno, creo que non sei se poden reducir dependendo se che pasan algunha cousa, sabes? En plan, igual, sabes, non sei, igual como non cheguei moi lonxe, igual se hai un evento no que perdes un ollo, pois perdes percepción, non sei. Pero en xeral as pasivas pois vanse construindo así. E logo tes a vontade de acción, que tes como unha reserva de vontade de acción, pois que vas acumulando ou gastando para facer, para dar un puñetazo, para un golpe na mesa, tomar unha decisión importante ou que seña, pois podes gastar vontade de acción e acumular de outras maneiras. Logo tes mortes, as mortes menores que lle chaman, e dúas métricas que influyen moitísimo nos finais, que son a reputación e a unidade familiar. O das mortes é moi interesante porque neste universo os pringaos son moi pringaos e os nobres son moi afortunados, non? Pero a xente común pode morrer 3 veces e resucitar antes da morte final. Teñen mortes menores. Entonces, a xente común pode ter varias mortes e a cuarta xa así xa se acabou, non? Pero os nobles só poden morrer unha vez. O sea, os nobles só teñen unha vida. Un noble morre para sempre. Un común ten 3 vidas. Que é unha cousa interesante, non? Entón, ti como eres común, pois tes como varias. Podes morrer hasta 3 veces antes de morrer de verdad. Está interesante. Vexo que non me puxeches material audiovisual ya. Pois no comezo, pasa que sí, é unha rock xenealóxico aí. Fóixeme a pinza, Iago, sinto. Fóixeme a pinza. Nada, é moi difícil. O xogo é moi difícil. Como unha aventura gráfica pode ser difícil? Bueno, porque sufres moito e porque todas as decisións teñen consecuencias e sobre todo porque a túa situación familiar, social e política é tan complexa que sempre estás tendo que comprometerte con cousas, deixando cousas atrás, facendo, como lle chaman en inglés, compromising, non? E moitas veces non hai unha saída boa. Eu xa vos digo, non cheguei moi lonxe, solo quedeime na infancia, o sea, infancia, adolescencia, logo como unha vida adulta de estudante, non sei que, e despois xa a período de revolución. Eu quedeime na infancia. E tes cousas moi chungas. Por exemplo, hai unha decisión, nace o teu irmán pequeno, e un momento dado no que a túa nai está yendo fatal porque non para de chorar e empeza a sacudir e ti tes varias opcións de que podo facer neste momento. Pásalo mal, sabes? Unha das opcións é facer que se enfade contigo para que deixe de sabes, de encabronarse co pequeno. Hai cosas así todo o rato. Podes defender aos teus irmáns, pero logo, sabes, igual defendes a un e outro enfádase, ou se defendes a túa nai, os teus irmáns enfádanse, o abuelo enfádase, se defendes ao abuelo, perdes... E logo eso tamén influye na túa posición social, a posición social influye na túa carreira personal, sufrimiento de life and suffering. É un pouco telenovela eso tamén. É unha telenovela, pensei que está moi ben, é como realmente do pouco que xoguei e do que xogou, do que lle vin xogar a Evan, está moi ben, porque realmente é como absórbete, sabes? A historia, o universo é absorbente, é bastante absorbente, non é interesante. O que pasa é que non é para os mexericas como a mí. Si sodes dos que chorades. Como decía de meu abuelo, vendo o precio justo. Entonces,
Non esperaba este empate final. Bueno, le veramos. Como era o título? The Life? Las rosas y mariposas, no, The Life and Suffering of Ser Brante, a vida e o sufrimento de Ser Brante. Que está en plataformas varias actuais. Sí, en plataformas varias actuais que se pode adquirir fácilmente en varios lugares. Empecé no en Good Old Games, por ejemplo, pero está en outros sitios tamén. Iago, quero dicirche que, o sea, deste xa acabé, non sei se que tiñades algunha pregunta sobre o sufrimento. No, ¿verdad? Bien, me No, parece. a verdade que Ya. ten pintaza. Sí, eu penso que ti, Lara, que o podes disfrutar. Que te vexo curtida en estas cousas. No. Estás Tú chorando. aí comando esto. Mamá. Agarrando a gata e no. Vamos un pouco máis Algo un pouco cosas. máis lixeiro, chill. Isto en terrenais. Oh, que cuchi. Este é o Melto de Mon, o Cartas á Lúa. Empecé no Pixel á feira e por fin o acabei. Que tampouco era que fora tan largo, pero xa sabedes como é a vida. É unha aventura gráfica de que te mandas cartas. O sea, escribes as aventuras, escribir as cartas e ver como se desenvolve pois, o romance entre unha princesa que vive na Lúa e máis unha pirata espacial que, o sea, o concepto é unha fantasía, teño que decir. Non moitos spoilers porque realmente o lore vale a pena ilo descubrindo a través das cartas, que sobre todo porque ti basicamente digamos que tomas o rol da pirata, donde están casi todas as decisións á hora de que escribir, que decir, casi todas están nas cartas que manda a pirata. Entonces, pues, sí que vale moito a pena descubrir o universo espacial fantástico que hai neste xogo, que é moi cortiño, está en nicho que xogas aí no navegador, o sea, ni descarga ni nada. Tal, di. É que o tedes en galego, ademais, que Exacto, está en galego, neste caso. efectivamente. E aproveitar para comentar que este mércores o xogaremos tamén en streaming, por se xa queredes ver un pouco así as decisións en vivo, pois eso, xogaremos este mércores xunto un poquinho máis sobre heróis e a rematar o Zelda da NES, que xa estamos por fin no final. E lembraros que tedes a ficha deste xogo en Xogalego, xa sabes o catálogo que temos montado aquí desde Recuncho Gamer, e tamén tedes un filtro, aproveitamos ahora xa, de aventura gráfica, no que aí podedes ver diversas formas de entender a aventura gráfica. De momento aparecen aquí indexados uns 27 xogos, falta algún, como por exemplo de Tintín, que iremos metendo, demais, que comentamos antes. Temos moita cousa de Game Jam, por exemplo, varios xogos de Carlos Cortés, que é moi interesante o que fai, porque digamos que fai como unha especie de videoxogos, blog, contando cousas que lle pasaron un día ou nunha viaxe en tren e demais, e fai nun estilo visual novel. Bueno, ten varios xogos con distintas variantes de como afrontar unha aventura gráfica, ás veces máis textual, como neste de a veces tormenta, a veces atormentado. E hai cousiñas interesantes por aí que tedes aí para atar. Mira, aparece por aquí o Hellkind, que se quere comentar un pouco de que vai a movida esta. Estaba a piques de preguntar se estaba o Hellkind, claro, claramente. Está o Hellkind, neste caso, textos en... Esta, sí que tiña roto, perdón. Textos en inglés, pero o audio dobraxe en galego, que non hai tanto dobraxe en galego, así que está por aí. Si é certo que, claro, hai xéneros máis alados que temos por aquí que non estamos tocando todos. Por exemplo, Survival Horror, finalmente, son xogos que acaban tendo máis componente de habilidade en acción. Eu creo que as aventuras gráficas son os que, ao final, non che precisa ter unhas habilidades comando ou co cursor a hora de desmoverte neso, senón que o peso está na toma de decisións. Entón, o Survival Horror acaban derivando ahora máis en, pois eso, ter esas habilidades máis ben xogables e demais, pero iso que siguen sendo xogos que nacen moi pegados tamén ao que é o tema de aventura gráfica, igual que outros xogos de creva cabezas. Estou pensando no do ano pasado Blueprints, por exemplo, que entraría tamén, claro, que é unha aventura gráfica, pero é roguelike, pero realmente o Blueprints non é que precises
ter un manexo do mando tal, senón é máis ben pensar e cos elementos ir desengranando cousas. En fin, é iso que tedes Pero- en Xogalego, Todo o día, pois acaba. varios xogos por aí de aventuras gráficas e máis que irán chegando. Algúns deles, por exemplo, tamén son de móviles, por aí entra un pouco Yuppie Psycho, tamén un pouco de terror e demais. Iso, Dalle, Rita, di. No, que quería engadir unha cousa sobre o xogo, Sí. simplemente como nota personal teño que decir que me sorprendeu o final, porque como, o sea, non me esperaba que digamos que non é unha resolución que vexa moito en xeral, en historias. Digo por ben, pero sorprendeme porque moitas veces hai relatos que acaban sendo un pouco moralistas e este non dixo tomar bien. Queremos que acabe así, o sea, quero dicir, este o final que tes, non te sintas mal, sabes? En plan, non te rayes, tía. A mí iso pareceme estupendo, sabes? More power to you. Merecido. E xa está. Outra cosa que quería dicirche, Iago, é que espero que señas consciente que hoxe podía ter falado de Disco Elysium e non o Sí, fixen ¿no? porque teño piedad, son unha persona xenerosa. E xa falamos da súa igrexa, que me vale a min para identificar os xogos ou con ver a igrexa, así que... Xa, pero non paramos de Cindy, nin de, sabes, nin do chico do balcón, nin do comunista, nin de Llámame Mañana, que tiñamos Sí. que falar de Llámame Mañana. E tamén cousiñas, por exemplo, far un cita por aí o Pentiment, que non o comentou, e tamén te han falado del nun par de ocasións, creo que Ángela no capítulo de libros, por exemplo, e demais. O sea que hai moitiñas cosas, moitos xogos que ao final xa foron aparecendo por aquí, como Trauma Center a semana pasada, e tamén pasa por aquí. Quería lanzarvos rapidamente, non vou enrollar moito, pero tamén o tema de aventuras gráficas, que creo que é un xénero que é dos que está a cabeza, sobre todo, de marcar a que idioma se empeza a traducir. Digamos que os primeiros xogos que lembro están en castelán ou moitos xogos que a primeira versión que hai en castelán son aventuras gráficas. De feito, creo que en consolas o primeiro xogo que hai en castelán ou en español é o Maniac Mansion de NES, polo que máis ou menos puiden buscar un foro. E se pensamos de xogos en galego, é que nos estamos indo a esas épocas do edutainment, falaban por aí antes das aventuras máxicas de Merliño, que non é o primeiro, que o primeiro creo que é Misterio das 7 pezas, pero bueno, que sí que hai moitos xogos, ao final, pois iso, cando son videoxogos que sí que precisa ter que nos xoga, entendo o que está pasando, non é como Super Mario tal, que press start, press space, press enter, pois tiras pa diante, en tal, pero sí que é un xénero que creo que marcou moito, pois eso, cando se va marcando as datas de aparición deste tipo de xéneros en distintos idiomas. Entón, claro, se en castelán creo que estamos falando no 87, Maniac Mansion, creo que un pouco máis posterior cando chega aquí a España, pero claro, en Galicia estamos falando do 2000-2001, que sempre me baila un pouco a cifra co Misterio das 7 pezas, e todo isto. E a min quería poñer un momento claro, no caso dos xogos galegos sí que xa chegan con dobraxe, aparte con dobraxe de actores profesionais, bueno, son os de voces de ver na TVG e demais, pero no caso do primeiro videoxogo que saíu dobrado ao español, é polo visto un xogo de Mega CD do ano 93, que era un xogo de helicópteros, pero no meu caso, o meu primeira aventura gráfica casi que xoguei é un xogo que se chama La Mansión de las Almas Ocultas, que tivo versión exclusiva só para en castelán, o sea, que decir, cando aquí só había en castelán, o sea, mercábalo aquí e só ten versión en castelán, porque é unha aventura que usa gráficos, vídeos prerenderizados, bueno, aquí un señor que nos está aquí contando un pouco a historia, eu teño por aquí tamén, está a 2.400 pesetas de segunda man, é un xogo Wow. que basicamente vas por habitacións, digas que te vas movendo un pouco estilo Myst, o sea, que en coñezo a Myst é un pouco ese concepto. Increíble. Compilación de espacios liminales. Claro, Que medo. Soñas tendo febre. claro, pero vaste movendo por eso, por vídeos prerenderizados, plan, de aquí a tal porta hai un vídeo aquí, chego hasta tal punto, entón xirvo para tal lado. Era todo como concatenando vídeos. E como os personaxes non tiñan moito que facer, eran caras flotantes. O sea, xa estamos falando no 1956. Sí.
espérate, é que ahora non vai xa poño audio. É que a dobraxe pensei que era que non estaba facendo gameplay, pero non, espérate, vámonos a poñer así. A ver, por favor, enséñanosla. Lo siento. ¿Me cuento entre los sospechosos? Decirle que no. Créeme, confío en ti completamente. Wow. Bueno, podría ser verdad. Quizás sea yo el culpable. ¿Qué quieres decir con quizá? Eso suena un poco extraño. No estoy seguro de lo que digo ni de lo que hago. No, entonces xa se nota. Señor, por que vos tiene a cabeza flotando? Soa a doblaxe de me estás llamando virreina? Non sei se viches ese vídeo. Sabes, coñeces me estás llamando virreina? Non, me estás nombrando. No, Iago, bueno. tes que coñecer ese vídeo. Bueno, Sí, este que é dunha dobraxe dun videoxogo malísima. A dobraxe do videoxogo non... Creo que sona máis a historia, pero claro, non teño super ubicado que xogo era. Pero sí, xa sei, o sea, sei o que me dis, pero non teño ubicado o xogo ahora mismo que. Sona a proxecto de final de curso de quinto de primaria 2003. Claro, pero me encuentro en los sospechosos, unha cosa supernatural que di cualquier persoa a diario. E claro, houve máis xogos deste estilo tamén en PlayStation e demais, pero que usaban esta técnica de gráficos 3D pre-renderizados, o cal non era unha máquina que estaba xerando gráficos en tempo real, senón que grababan así un vídeo como se fose, vos sacaron imaxes de Toy Story, a esa calidade un poquinho, só que animación máis limitada. E claro, isto era un xogo que non tiña texto, era só dobraxe, todo o que estamos escoitando era só con dobraxe, non había textos sequera traducidos a nivel de subtítulos de diálogos, así que había os menús e demais. Houve outro xogo saído un pouco máis tarde en Saturn, que era o Toriko, Lunacy, segundo territorio. Este xogo xa non o traduciron ao castelán, chegou aquí dobrado a inglés, sen subtítulos. Entón, claro, este tiña un ambiente curioso, bueno, dobraxe tampouco era maravillosa, pero bueno. Un pouco o nivel Resident Evil da época, o sea que tampouco é o que había. E tamén era mesmo, só que un personaxe con amnesia, bueno, clásicas cousas destas de aventuras gráficas, ir por unha vila así un pouquiño, pois eso, un pouco como unha europea de comezos de século, desde o punto de vista xaponés, que son Devil May Cry, basicamente, máis ou menos, tamén. E claro, que pasou con este xogo? Que foi un dos primeiros xogos que na Hobby Consolas non recibiu valoración xunto ao Super Mario 64, porque como era obra mestra non nos atrevemos a poñer puntuación, pois directamente era que era unha cousa que dependías tanto de saber inglés ou non para disfrutar do xogo que foi así dos seguintes xogos que non tiveron puntuación medio especializados en España, por iso, un pouco polo tema este da localización que son que é importante ás veces, pois iso, ter os xogos lo que hacer na lingua que poda disfrutar a xente o territorio que vai destinado. Entón, bueno, sí que neste caso a xente que temos Saturn debe haber algún estudio tal de que temos mellor nivel de inglés que os que xogaron PlayStation. Isto de esa xeración, xa vos digo que ten que haber algún tipo de cosas sociolóxicas aí. Tiña lo que facer ti. Igual ainda non hai, pero faino ti e xa está. Bueno, na Game Boy tamén tiña un montón de xogos que estaban en inglés, porque Xurásico tiña en inglés, tardei anos en descubrir que era o que tiña que facer. Pero mira, o Roger Rabbit de Game Boy estaba en castelán, que foi o primeiro xogo que lembro de tal, e era aventura gráfica, así, cenital e demais, estaba en castelán, entón, quero dicir que bueno, en fin, Sega nesa época non lle daba tanto. Es que xogan nos 80, efectivamente, xa meterse nun ordenador xa supoña, porque xa os comandos e todo isto xa era necesario. Estou aquí, que non me acordo onde teño aquí a música. Vamos a poñer un poquinho de música e vamos a sacar a resposta dos ouvintes e veña, vamos a darle un pouco aquí de... Estamos escoitando a música do Pentiment agora, en homenaxe a Farun e a Rita, por visto. Vamos primeiro que as cousas de Instagram, se podes por aí quen teña escaleta man ir comentando así un pouco cousas mentras eu teño, podo comentar os dous primeiros, se vos parece ben, se vos parece correcto, e se non, alegrillo. Pois non hai que facer.
Aquí Really Keenon, é dicir, Linda Secas, coméntanos The Longest Journey, pero dúbidas. Soados? Sí, eu xoguei o empecé a xogar, en algún momento foi deses momentos nos que os ordenadores fan cotocroc, perdín todo o que tiña xogado, entón non volvín a xogar el, non seguí xogando el. Naur. Pero era un xogo moi chulo, é un dos míticos tamén de aventura gráfica, sí. E logo está Miguel Alonso que nos comenta, bueno, dúas xoias da DS que son o Hotel Dusk e Another Code. Xogos os cales ambos empecéi e non rematei. Non digo Miguel Alonso, digo que ambos os comecei e non rematei. Teñen versión remasterizada para... Eu diría que non, para Switch, que quedaron non. para Nintendo DS, pero a verdade é que sí que tiveron moita tirada en DS. Non sei por que non continuou. Bueno, o mellor é moi cedo para falar, o mellor na Nintendo Switch 2 non unha sorpresa. Eu penso que Another Code, sí. Ah, e Another Code, sí. A Recollection, fan unha colección de 2 xogos. Hotel Dusk, mira ahora. É que me soa a portada, por eso. Eu penso que o Hotel Dusk non funcionaba en Switch porque tiño da pantalla partida, porque o collías como un libro. Sí. Sí, non sei se Hotel Dusk non. funcionaría. Hotel Dusk, de momento non. Veña, sigo aquí. Piloto Comedia di que os seus favoritos, o xénero, destaca o Maniac Mansion da NES, concretamente. Jesus di que son moitas, pero Monkey Island sempre top, así que Team Lara aí. Matiolas dinos o The Curse of Monkey Island, tamén por aí, e os Siberia 1 e 2, que tamén mola pola atmosfera que teñen. Coñezo xente, hai fans do Siberia. É que son xogos tamén moi chulos, Son duros. Ten nombre de ser xogo duro. Non especialmente, pero a estética era moi particular. Estaban moi guais, tiña unha ambientación moi chula. Sigamos por aquí con Diego Bouzón, que di que molou moito a saga Runaway e o Randall's Monday, que son made in Spain. Runaway estaba vendo, non é de Péndulo, é de Dynamic, pode ser, que ou FX Studios. Pero bueno, son un pouco tamén desos dos 90. O sea, Runaway teño a imaxe e das protas, que creo que xa un pouco así tirando a cel shading incluso, creo que era. Bueno, iban por aí. Do demo, mándanos aquí 4 xogos, aparte mía, con outros xéneros que non falamos tanto, que son os Walking Simulator, que moitas veces meten esta parte de aquí, que como é Firewatch. Logo, o To The Moon, que levamos unha racha que nos últimos programas sempre sai por aí, o To The Moon. Aquí chegan os Indiana Jones. Indiana Jones and the Last Crusade, que é unha das dúas aventuras que houve de LucasArts, neste caso, inspirada na terceira filme da saga. E o Detroit Become Human, que lembramos que son de Quantic Dream, que fixeron tamén o Beyond Two Souls, ou o que tamén rescata por aquí Loren Amigo, o Heavy Rain. Que neste caso Heavy Rain, a min eu quedo máis co Heavy Rain porque é moi de cine negro así, e tiña dobraxe de Tito Valverde, que facía do policía, e Michelle Jenner, que Michelle Jenner tamén a partir de aí creo que casi todo o xogo de PlayStation que había lle tocaba con personaxe, porque tamén é Aloy nos Horizon e máis, pero bueno, está interesante por aí. Traballa moito esa rapaza, traballa moito. Eso non parar. Eso non parar. JPV dino o As Dusk Falls, que non sei se ten que ver co Hotel Dusk ou non. No, é un show de 2022. Sí, se me quería show de 2022 que está en plataformas actuais. Bueno, que explora aquí historia entrelazada de dúas familias ao longo de 30 anos. Marco Sack, tamén aquí territorio DS, Profesor Layton en Futuro Perdido. Bueno, sí, chorei como un neno e di que DS ten moitas xoias deste xénero. Logo vamos con Carlos, porque preguntaba por las conversaciones e non entraban, as de texto. Logo xa vemos o que nos comenta por Blue Sky. Aquí vamos con un objection, que varámonos dio The Great Ace Attorney Chronicles. Team Sara. Efectivamente. Black Souls, que dixo que estou moito no seu día, o Indiana Jones e a Última Cruzada. E por último no Instagram, o gañador do premio Revelación Youtubeiras deste ano, Bunker de Buxos, dinos por aquí o Monkey Island, o Simon the Sorcerer
Sam & Max, que tamén é outro clásico dos 90, e Indiana Jones Fate of Atlantis, que por moito tempo foi coñecido un pouco como a cuarta peli de Indiana Jones ata que en 2023 houbo a desde o Día do Destino. Non sei de que dicís unha calavera de cristal, non sei de que... Eso non existe. Soñáchelo, Iago, Eso non existe. Bueno, se nos dimos a Blusky, vamos, Blusky de Blusky. Vale. Sí, este nivel que traemos así. Temos que a Carlos que as aventuras de texto, John como mencionáis, foron as precursoras do xénero. Vai destacar a aventura original 1989, non sei se é 89 de AD, por ser unha das mellores, estar baseada no primeiro xogo deste tipo, Adventure. Estás nunha presión de 7 metros. Bueno, algúns miderás en metros, outros en meses. Jaja. Outro máis para Indiana Jones and the Last Crusade, que inaugurou a idade de ouro das aventuras gráficas de Lucasfilms. Non sabería decir en resta, ou Monkey Island. Outro para Tim Lara. Abadía do Crime. Tim Rita, bien. Aí está. Lembremos que hai remake, pero non está en galego, porque eu vino a algún sitio que aparecía en galego, descarguei o xogo e non está, oficialmente, por eso non o temos en galego, pero sí que se comprobou. Que di que por mecánicas e formato diría que cae perfectamente sin aventuras gráficas, non Sí, si? penso que sí. É como Disco Elysium, pero con monxes, e sin mecánica de adición. Es sin voces que... Ostras, vale. Y porque además tienes un axudante, daste conta, é como Atso e Tsuragi son a mesma personaxe, non sei. Proponenche un formato horrible para TikTok outro día, definir xogos todos empezando por como Disco Elysium. Pero di que remata aquí cunha aventura que máis ben diría que é un filme interactivo, que tamén entramos un poquinho, o Blade Runner de 1977. Carlos Cés que ocupaba nada menos todo un luxo, a atmosfera igual de sacogante que na peli, que aquí tamén traía un pouco que falamos do expediente 1997, xa, gráficamente tiene pinta. Non citamos Green Fandango, pero Green Fandango xa está. Efectivamente, xa está. Tamén entra aí. Lilion, dinos pa aquí. Vou escoller o meu show favorito do ano pasado. 999, 9 Persons, 9 Hours, 9 Doors. Posteriormente renomeado a Zero Escape, que é un xogo que combina a novela visual coas escape rooms, que tamén, bueno, un xogo así un pouco escape room, así un pouco así autográfica. A trama comeza falando sobre 9 persoas que foron secuestradas por unha persoa misteriosa chamada Zero e encerrados nun barco do que terán 9 horas para atopar a porta cun número 9 escrito sobre ela, se non queren fundir con el. As salas son moi interesantes, o desenvolvemento da trama é dos mellores que vin nunca en videoxogos. As 9 personaxes quedan moi ben desenvolvidas dentro do xogo nonario. Si este xeno de escape rooms un pouquiño tamén... O Blueprints tamén acaba sendo un pouquiño iso tamén, en da que un escape room pa dentro. Estou pensando, o Return of Obra Dinn tamén entraría aquí, non, Lara? Sí, tamén. Sí, consideraría unha aventura gráfica. Papers, Please... O Papers, Please. Sí, en xo galego creo que temos metido o Papers, Please, que ten traducción aficionado ao galego por Alex Watt, se non é normal, tamén temos por aí. Bueno, e toca, que estamos xa pasadísimos de tempo, vamos meternos xa no da lista, gracias a toda a xente por os comentarios. Non sei que quere John. Se quere John. Non sei que che quere John. Sí, non, pero que non o xoguei. Que houve un xogo saído 1 de abril como broma de Sega fai 2-3 anos que é The Marvel of Sonic the Hedgehog, que é un xogo feito por un aficionado, pero que Sega dixo, trae pa aquí. Espera. Non, estou escoitando aquí un audio que non sei onde ven, así ahora mesmo tamén. Así que... Feito voces. Sí, no, literal. Bueno, pois xa verei. Bueno, pois non está saindo a antena. Ok. Pois eso, o Marvel Sonic the Hedgehog que neste caso, pois eso, é unha aventura gráfica con que mataban a Sonic que tienes que averiguar que pasaba con él. Bueno, e vamos co xogo, que me estou volvendo todo, estou escoitando aquí cousas. Como en Disco Elysium. A vida de Yahweh como Disco Elysium. Mismo, espero que non. Espero que non. A vida de ninguén debería ser como... No, estamos sendo un anuncio de non sei onde. Esto é sospecho. En fin, bueno. Creo que está xa. Vamos co listaxe de hoxe, que hoxe lle toca a Lara facer os
honores. Non sei nin como colocar hoxe para TikTok. Bueno, xa faremos algo. Xa me farei algo. Que temos hoxe que adiviñar? Pois hoxe tedes que adiviñar, seguindo o exemplo de Iago, fume a Watchmojo, e tiña unha lista moi interesante que son os 10 mellores mundos de videoxogo. Estos xogos van dende o ano 2000 ata o ano 2024. Se vos di algo, seguro que a Iago sí, para mí non sirve como indicación nunca, pero... Falamos de mundos, non de mundos abertos. Non de mundos abertos, falamos de mundos de videoxogos que son pois chamativos, especialmente bonitos. Increíble. Como universos, non? Como onde Sí. quererías vivir. Exacto. Os máis Bueno, interesantes, pero sí. entendo que son os máis interesantes, Sí. os máis mellor construídos. Exacto, mundos moi construídos, chamativos, algúns que se foron creando en sagas, son todos moi coñecidos, o sea que non debería ser moi complicado, pero claro, eu sei a lista, entonces non. Que comece, Sara, xa que está aí arriba. Vale. Bueno. Diría Super Mario Sunshine. Non, Cachis. ese vai ser o complicado, me parece a mí, pero... Rita? Eu digo que ten que estar o setting dos Dragon Age. Pois non está. Non está. Non está. Interesante. Eu vou me ir a un dos que máis me gustou, me fascinou, o Elden Ring. Sí, o Elden Ring está bueno. no número 4, sí. Ben, non teño lista. Pero bueno, non teño Tasty, pero vale, Tasty. Digo eu. Tens que dicilo ti, Iago. Tasty. No, teño que... Seguide, por favor. Eu diría Hyrule. Non sei Sí, como... Hyrule está no primeiro posto, en concreto de Breath of the Wild, Damn. como o mundo máis bonitiño de todos. Elden Ring, en cal estaba? No cuarto posto. Vale, perdón. Repítense sagas. Non, Entón podo dicir como a franquía e xa está, e se Sí. cae sí. algún de non estou moi convencida, pero algún de Pokémon. Non hai ningún de Pokémon nesta Pensaba que lista. igualmente eran Pokémon. Bueno. Perdón, é que no chat dixeron un mundo ñoda me fixo moita gracia. Ajaja. Que lembremos que onde está ambientado Silent Hill. Sí. Justice for Mondoñedo, por Camiseta de favor. Mondoñedo Hill, te lo xa na tenda Recuncho Gamer. Vale. A ver, outra pedra de avalar. Están os Elder Scrolls. Non. Pero Esa é a miña protesta, sí, isto que tan lista real tan non mala. está. Non está tan esta real, lista isto está fatal. Eu sinto moito, pero está fatal. Eu vou seguir Hombre, tendo de maldito. Gotis. Witcher 3. Sí, Witcher en concreto, todo Witcher Bueno, polo sí. continente do mundo Pero do Witcher, Witcher sí. non é un mundo de videoxogos. Pero non como se está? refire ao lore, senón o como está feito visualmente o mundo. Ah, vale, por eso, vale, é que diferente. Está Aí hai unha cousa moi interesante que me estaba confundindo macísimo. Por si, como non están os Elder Scrolls? Ahora lo entiendo. Claro, non é lore, senón se refire ao No mundo é lore. visualmente. Sí. Vale, entendo. Ok. Vale. Seguinte Está por no aí. 2 de Witcher, por certo. Vale. Normal. Ai, toca a ti, Iago. No, dixen o de Witcher, toca a ti, Ana. Ai, verdad. Eu diría Fallout porque estuve vendo a serie, agora mesmo non me estuve enterando de nada. Non, pois non está o Fallout. A Bethesda teñeno vetado. Está. Petazo. Beta. No, mal. Tamén te digo, pois a min un mundo de videoxogo no que sí que me gustaría vivir serían os do Animal Crossing, calquera. Esos están moi cuchis, pero non Pero están. non tan cachis. Pistas. A ver, Rita. Sí. Pues, espera,
Dime. Vouche Di dar a unha pista. pista. No noso mundo de romance espacial preferido. Non me digas que está o Mass Effect. Bueno, claro, porque ahora ten sentido, porque o Mass Effect é moi bonito. En cuantos que o lore é pues, un pouco de ciencia ficción, sí. spicy science fiction, pero vale, no, ahora ten sentido. Ahora Sí, ten pues todo o sentido. Mass do Effect mundo. está no número 3. A tedes o top Tasty. 4. Ahora aquí por arriba. Tamén che digo, me parece así unha selección así un pouco extraña. A ver, eu así como moi general, porque despois teñen máis listas que son máis específicas de RPGs, mundos de fantasía ou cousas así. Entón... Bueno, pero supoño, o sea, non o xogo de Breath of the Wild, pero como todo Cristo vin, he visto fotos e non me extraña que este no número 1. Ti dirías que é todo bonitiño ou hai mundos que son así un pouco máis distópicos? Non, hai mundos distópicos, oscuros... Ou por Last of Us, entón? Non, Last of Us non. Ay, ¿en qué se basan para escoller este top? Teño unha idea. Uy, perdón. Yo pensaba que era por pois mundos nos que aún lle gustaría vivir, no top. Esa top lista mundos. tamén a teñen. Sí. Yo tenía que reservarme para esos. ¿En qué se basan? ¿Qué califican ahí? Didi. Ai, perdón. Eu seguindo con series das que non me enterei de nada, e xa que mencionaste de espacio, vou dicir Halo. Sí, o Halo tamén está no posto número 8. Tasty. Non pensedes tamén solo en mundos que son bonitos, senón mundos que son entornos que son complexos, chamativos, cheos de vida. Teño algo, a ver si está. Pero dalle, Sara, dalle ti primeiro. Subnáutica. Non está Subnáutica. Bueno, é interesante. Hemos perdido. Desapareceu. Todo frame. Volveño. Pois eu vou dicir o Horizon. O Horizon... Sí, o Horizon está no tasty. 9. Eso sí que está cheo de vida. Bueno, quedan 4. Dovos pistas. Sí, igual sí. Yago, acabas de... Prestage hai pouco. Tasty. Joder, Ghost of Tsushima. É que... Mira. Ad hoc. Direi unha cousa que fa moi ben a vegetación que se move co vento. É unha tontería, pero dalle unha vida ao mundo. Xa está, dixo aí. Vale, a Porque ver, digo... Fantasy 7 Rebirth non se move unha planta nin para atrás. Non. Hai máis samurais nesa lista. Non, digo vos, hai un mundo moi turbio, oscuro, que dá moito medo. Roblox. E hai un sitio cheo de crime, misións extrañas e cousas moi locas. Dixeron aí un que me parece moi aplicable aí no chat. Que me queira coller. Dicimos, ahora soltamos xa. Quen teña idea que o solte. Dalle. Da Rita. No, dixeron... no, dalle Ana, dalle ti. O que é Ana? É que eu quería dicir outro. Porque falaches dun mundo moi oscuro, quería dicir Bioshock. Sí, Rapture está aí no quinto. Claro. Agradables. Moi ben. Coincido. E quedan os dous, non? 6 e 10. Quedan vos dous, sí. Algún do GTA? Sí, foi o dixeron no GTA chat, 5, o Los Santos, a cidade de Los Santos. Mira, quedei sen brazos. Bien. Vale, queda vos Bueno. este igual é un pouco complicado. Mira, eu vou decir o que me sale a min do peito, que xa sei que non vai estar na lista, pero eu que opino que debería estar na lista, que é Custodia, que é o mundo do Blasphemous. E xa sei que non está na lista, pero bien la merece. Ese está. Eso está. Vale, pois queda vos este igual é un pouco máis complicado de afinar, vale? Porque isto tamén foron a un xogo en concreto da saga Super Mario. Vale. Déxame avisar a xente que se acaba de integrar dunha raid que nos acaba de facer para Rodríguez Vila fai 3 minutos. Benvido estar, que estamos intentando adiviñar mellores mundos ambientados nun videoxogo. Quédanos un. Neste caso ambientado en Mario. O Galaxy. Non é o Galaxy. E de 2000 vai ser o Odyssey. Sí,
Eu dixo. Eu vai dicir o Luigi's Mansion. Luigi dentro de bolsa. Que lista tan rara, non? Sí, é un pouco particular, pero bueno, moitas cousas sí que estou de acordo, porque eso non é só sitios con beleza, senón mundos que son moi chulos, moi coherentes, que teñen vida. Entón, Sí, pero amigo non a Ghost nivel... of Tsushima Sí, tiña que sí. estar de segundos, digo aquí. Porque Ghost of Tsushima... É moi E bonito. logo, Pregunta Tesme que decir si teñen un que é de lore, en plan, de lore máis interesante. En Creo plan, que sí, a pero nivel- teño que decir que o dos RPGs sí que me pareciu moi chulo. Pero claro, non, ese pa ti é pa min, esa lista pa ti é pa min. Un día, cando Iago nos deixe facer un monográfico de Dragon Age, pois facemos eso. Está na lista. Está na lista. O que pasa que tanto tempo que xoguei que en plan de necesito refrescalos un pouco porque eu vou ir cas miñas ideas, vou chegar, vaime dar Rita os seus absolutamente magníficos argumentos, entón non estou de acordo con gameplays, Lara, Rita ¿por qué basada. gameplays? Bueno, entón iso, pois este era o top 10, podes rebobinar quen sacades de chegar, os que estes no directo, perdón, no YouTube xa escoitastes, o rebobinar de 10 mundos máis interesantes segundo WatchMojo. Tamén no TikTok, estará isto posto nun momento, así que tamén dalle aquí as botóns do TikTok, top arriba. Nada, con isto imos xa ir empacando, que xa son horas. Amy, que horas son? Que horas son? Pois, bueno, a xente que acaba de chegar da Raid dicirle que estamos xa despedindo, co cal podedenos ver, tamén lembramos a xente que nos escoita normalmente, que nos tedes en @recunchogamer para falar de videoxogos, e tamén no YouTube, Spotify, iVoox, ou rebobinar no Twitch agora cando colguemos, colocar un verbo completamente de aventura gráfica dos 90, non de agora. E hoxe falamos de aventuras gráficas, así que tamén gracias a xente que participastes hoxe tanto nas redes sociais e que tamén podes ir facendo no Spotify ou YouTube nos comentarios para decirnos cal é a vosa aventura gráfica favorita ou se coincides aquí es eso de Steam, Lara, Rita, Ana ou Sagurel ou se que xogou máis das armas ocultas e esas voces raras, pois tamén esos traumas. E polo demais, nada máis, lembrarvos que este xoves temos seguimento do State of Play, teredero en directo no Twitch, e tamén no YouTube faremos en simultáneo, quedavos logo no YouTube a análise e reacción do que se anuncia neste directo. Este mércores ás 7:30 comezaremos co Zelda, e seguiremos logo con xogos en galego, como son os Basureroes e o Mail to the Moon, a ver ese final que comentaba Rita, xa se te que tal, Rita. E semana que ven facemos un pouco de parón durante luns e martes, porque é entroido, e aquí pois hai que darse as orellas ás filloas. Voltaremos con algún directo o mércores e xoves. Para máis detalles, tedes tamén o noso Patreon, onde podes votarnos unha man, patreon.com/recunchogamer, e onde tamén podes votar aínda cal será o próximo xogo que lle demos en directo, que estamos entre o Half-Life 1 ou o Portal 2. Así que, nada máis, vémonos nos directos, senón só como subidor de podcast, pois bon roido. Tamén bon roido o que vos deixen entregar nas vosas respectivas zonas xeográficas. Para Rita, Ana, gracias tamén por mi vida de volta. Nada máis. Pois un biquiño. Veña, pois, orellas, Moitos xeoas. bicos, moitos palos. Veña, nada, chao.